Por primeira vez, a Deputación de Ourense ven de elaborar un programa provincial de entroidos que reúne máis de 100 actividades do 23 de febreiro ao 5 de marzo, organizadas por diferentes municipios da xeografía ourensa. A institución provincial está a traballar para que en coordinación con entroidos de outras regións de España e do norte de Portugal se xa declarado pola UNESCO Patrimonio Cultural Inmaterial. Estamos todos de acordo en que encaixa perfectamente na definición que ese alto organismo establece como representante da cultura dun pobo que pasa de xeracións a xeracións e que forma parte da, da alma dese povo, neste caso do povo dourense, a través da realidade que hoxe vemos aquí e que calquer visitante pode comprobar eh, cando neste mes de febreiro se chega a nosa provincia, no que carnaval entro e dos escriben eh, con letras maiúsculas. <coughs> Reunir a todas as máscaras ou personaxes tradicionais do entroido da provincia sería imposible, pero aquí estaba unha importante representación do entroido Ourensan, unha festa que ten sonido propio.